Réplica, señor Villares. Está ben que nas próximas datas vayan presentar un proxecto, porque o que hasta ahora, desde 2011 hasta 2017, van 6 anos e non levamos nada concretado. Por lo tanto, agradecemos que nos vaya a facer o anuncio de que vai facer un anuncio dunha concreción, porque hasta agora nin co grupo de traballo nin ca veciñanza que está arriba vostedes dixeron nada de nada do que iban facer. Pareceu durante 2/3 da súa intervención que estaba vostede completamente satisfeito con como estaba o centro de saúde da Milagrosa. Parece que visitar un centro diferente ao da Milagrosa, porque as instalacións do centro son claramente obsoletas, non están adaptadas todas as instalacións á xente para que poda ter un bo acceso, o lugar onde se fan as análises de sangue se colapsa todas as mañás, non hai lugar bon para facer as espirometrías, non hai bon mantemento e limpeza, non se cubren as plazas que quedan de médicos e de médicas, co cal hai unha sobresaturación do servicio. Non estamos falando de cerrar o centro da Milagrosa, o centro da Milagrosa hai que reformalo e hai que melloralo. Pero ven aquí a falarnos de que lle pregunta ao Concello onde hai uns terreos para construir outro centro. No barrio da Residencia. Están aí e son seus. Que está esperando para poder darlle para adiante a un proxecto para a construción dun centro sociosanitario, para o desdoblamento da atención da Milagrosa? Non se trata de que ali xa nos atenda a xente, trátase de que se desdoble para atender a todo este barrio e atender a toda a cidade. Trátase de facer un PAC para descongestionar o Fingoi e as urxencias do ULA. Trátase de facer a maiores o laboratorio de referencia e trátase, porque as instalacións son o suficientemente amplias, de facer unhas instalacións sociosanitarias que permitan transformar o barrio no barrio do benestar, no barrio no que se podan conciliar actividades como actividades de guardería, como centros de curta estancia, como centros de día, é dicir, un lugar onde podan convivir interxeracionalmente as persoas e ademais onde se poda manter o uso sanitario, o cal non solamente redundaría nunha mellora da calidade de vida de toda a cidadanía, sino singularmente da do barrio e a recuperación económica dun barrio que foi moi afectado polo peche da residencia en 2011. Gracias, señor Villares. Gracias. Turno de peche, conselleiro de Sanidade. Gracias, señor presidente. Mire, señor Villares, claramente usted é un oportunista. Usted sabe que estamos traballando. No, señor Villares, no me confunda. No, mire, usted é un oportunista. Usted sabe que estamos traballando, os proxectos non se fan tomando un café.